Ola, son Cristina Pato e mando un saúdo enorme para os amigos de Xeración Web. Para mí é un escenario fundamental e sin eso sí que non podo vivir, tanto no piano como na gaita, nos dous campos. Non podo dicir que me sinta máis unha cousa que a outra, non? Porque son dous mundos completamente diferentes, o mundo da gaita galega e sobre todo o mundo da gaita galega como estou levando eu, que é completamente independente, non? Un camiño propio que non está unido a ningún tipo de estilo en concreto, e logo o mundo da música clásica, o mundo do piano que o levo completamente atado, que se supón que música clásica ou música contemporánea, non? Entón, eu penso que un 50% en espírito, pero en tempo o piano leva moito máis. En tempo quizáis é un 75% para o piano e un 25% para a gaita, non? As miñas colaboracións con Yo-Yo Ma e ca Sinfónica de Chicago e con Osvaldo Golijov, que é o compositor que me invitou a colaborar con todos eles, son realmente as cousas máis importantes da miña carreira alá nos Estados Unidos, non? Os concertos no Carnegie Hall, os concertos en Chicago, e sobre todo os músicos que estou empezando a coñecer e a traballar, non? Por exemplo, Octavio Vázquez, no caso de que é compositor, non? A oportunidade de poder traballar cun compositor galego en Nova York, que ele xa leva moitos anos afincado alá, é algo fascinante, non? Sobre todo porque podes mover a música galega de autor, vamos, a nova música contemporánea galega tamén por alá, non? Que eso é bonito e sobre todo tamén é co piano, non? Que é a outra mitad. O trío Guernica que imos estrenar é un trío para violín, violonchelo e piano. É unha obra bastante visual, non? Unha obra casi de 55 minutos, unha obra longa para ser música de cámara, é unha obra bastante impactante, non? Eu animo a xente a que veña, porque realmente dentro do mundo da música clásica contemporánea é unha obra que entra ben, non? Que podes escoitala, sexas ou non sexas adepto a música clásica contemporánea. Agora no brao estou máis ca gaita que co piano, estou con uns cuantos concertos de gaita, algún máis de piano, e logo o 16 de agosto marcho xa para Estados Unidos, onde teño outro concerto ali no Lincoln Center, o 19 de agosto, e logo en setembro xa me recollo, e empezo outra vez co doutorado, e aí sí que hai que calmar un pouco o tema da gaita, porque senón é imposible levar as dúas cousas a flote. Que foron 10 anos de diversión, 10 anos de pop, 10 anos de ska, de un poquinho de todo. Eu teño ganas de volver a facer música de gaita e tamboril, non? E non sei por onde van a ir os tiros no próximo disco, pero esa é unha vía que está pisando forte agora para mí.